O cerco frota as mans coa alta presencia de xouba nas augas galegas. En Portosín, moitas embarcacións levan semanas recollendo exemplares, estando agora no camiño de acadar un tamaño óptimo. Portosín agarda con ansia o fin da veda na xouba. Moitas embarcacións levan semanas recollendo exemplares e devolvendo ao mar, e agora a ría comeza a encherse deste peixe. Agora temos tamén a costa chea de xouba, moitísima xouba, moita. O noso barco estuvo lá fora na costa, bastante aforado, e xa viñan vindo os manchos, eran peixiño moi pequeno porque se colaban polas mallas, non? Pero agora ven aquí dentro da ría, xa está a ría pois con moitísima xouba, con moita. É positivo, vemos que isto que non se está esquilmando prácticamente o recurso, como pensan máis de 4, non se está esquilmando, senón que si se respeta todo isto ben, podemos ir recuperando un ano con outro, e sempre, se hai que restar un pouquiño, vaise restando. Deixar traballar a todo o mundo. Gonzalo Pérez agarda que a campaña de xouba de moita forza ao sector en Portosín. Aboga, ademais, por non capturar en exceso para non esquilmar a ría. Se hai xouba, se hai moita cantidad de xouba, xa non hai que traer ningunha. Xa eu estando no Consello Galego de Pesca e sendo patrón maior aquí na Cofradía de Portosín, xa dixen que as xoubas, 500 kilos, que xa era suficiente. 500 kilos, xa eran suficientes. Porque se se trae unha pouca xouba de máis, se a sardiña recortada non vale nada, a xouba non vai a valer nada, esquilmamos o recurso, se vamos a ela directamente é un peixe moi delicado e o matamos, e eso non é positivo. A xouba, claro, que a pouquiña que colla un barco ou uns poucos barcos ao principio, pois vai valer a 4 e 5 euros o kilo, pero que despois non vale ninguna máis. Outro dos aspectos positivos das últimas semanas para Pérez é a aparición de xurel, repuntando os prezos e esperando os armadores que axude a recuperar a saúde do caladeiro. Os días apareceu aí un pouco xurelo, chincho, é positivo tamén, vamos a ver o que vai a vir agora máis contra o inverno, non? Que sempre ven máis, pero apareceu chincho, que foi tamén a 3 euros e pico, ese peixe da medida, moi ben, vese que a ver se recupera o caladeiro un pouco máis, porque por agora non están nas condicións que tiña que estar.